No Instituto Castro Alobre de Vilagarcía hoxe volveron saír do armario. Trátase dun acto reivindicativo que o equipo de diversidades afectivos sexuais do centro leva organizando dende hai 7 anos. Un pequeno xesto para visibilizar o colectivo LGTBI que máis. Os obxectivos, a visibilidade, está clarísimo, gañar espazos, que a xente que aínda estea no armario, tanto adolescentes como adultes, se animen a sair. Sempre igual podes sair se te sintes arropada, acompañada. O acto incluiu unha saída colectiva do armario ante o que foron posando o alumnado e profesorado. Houbo tempo tamén para a lectura dun manifesto no que reivindicaron respecto e tolerancia. Esto no es un problema que se pueda curar con la tirita. Esto es un problema del sistema, un problema de la sociedad actual. Por lo tanto, nuestra exigencia no es solo que se acaben los armarios como tal, sino para que se acaben para sempre, que no es unha tirita. Non se merecen todos os insultos e todo o que pasa. Eu tive unha etapa na que tamén gustaronme mulleres, pero xa non, dá igual se te gustan mulleres ou homes, porque todos somos o mesmo ao final. A través desta iniciativa conseguen ademais mirar de fronte a aqueles que aínda a día de hoxe manteñen actitudes LGTBI-fóbicas no colexio, porque aínda que os tempos están cambiando, as burlas e os insultos continúan. Estamos traballando niso, obviamente todavía hai moitos clichés que combatir, pero bueno, cada ano o que dicía Paloma, é dicir, con este tipo de actos que estamos facendo reivindicativos, sí que notamos que cada vez hai unha maior aceptación. E explícannos que este ano están traballando xa este tema co alumnado de primeiro da ESO. Precisamente dende os cativos para empezar a instaurar a normalidade e combatir pois este tipo de pois comentarios ou calquera tipo de acto que poida ir en contra da igualdade. Este acto tivo lugar este venres coincidindo coa celebración do Día Internacional da Saída do Armario.